A Corporación Pontevedresa aprobou os seus orzamentos de 2021. Estes presupostos, valorados en 80,7 millóns de euros, están dirixidos á reactivación económica da cidade tras a crise da COVID e poderían superar os 100 millóns de euros unha vez se incorporen os remanentes. Presentamos un orzamento que ten como eixe vertebrador a recuperación económica do noso concello, dos nosos veciños. Somos conscientes de que estamos nunha crise de grandes dimensións e que as posibilidades de actuación non dependen só de nós, pero aínda así imos poñer todos os recursos dos que dispón e disporá o Concello para a súa reactivación económica. Os presupostos saíron adiante a pesar dos votos en contra do Partido Popular e do edil non adscrito Goyo Revenga. Os populares aseguraron que estes orzamentos chegaron tarde, mal e a rastro, e creen que están moi afastados das demandas e das necesidades dos pontevedreses. Es un corta y pega, señor Raimundo, es un corta y pega de presupuestos anteriores con pequeñas modificaciones y, desde luego, un presupuesto que está absolutamente alejado de la realidad que estamos viviendo en Pontevedra y de la realidad de las necesidades de los pontevedreses. Tarde, mal y a rastras. Nunca pensé que tan tarde, nunca pensé que tan mal y nunca pensé que tan a rastras, eso es verdad. Rafa Domínguez aproveitou este debate sobre os orzamentos para criticar a postura do alcalde de Pontevedra. Segundo o voceiro popular, este é sen dúbida o peor ano de Miguel Anxo Fernández Lores. De todos los años que el alcalde Lores lleva siendo alcalde en Pontevedra, y lleva desde el siglo pasado, debo decir que sin duda en el que peor respuesta ha tenido. Es sin duda el peor año del alcalde desde que ha sido elegido alcalde de nuestra ciudad. No lo digo yo, lo dicen todos los pontevedreses y desde luego nos ha defraudado a todos. Es una pena porque en plena pandemia, cuanto más necesitaban los pontevedreses a su alcalde, este ha desaparecido. Os populares presentaron unha emenda á totalidade destes orzamentos, a cal foi apoiada por Goyo Revenga. O edil non adscrito non participou no debate dos presupostos, pero si apoiou a proposta do Partido Popular. Este apoio non serviu de moito, xa que os orzamentos municipais foron aprobados cos votos a favor dos membros do goberno municipal.